presentadas por el Grupo Parlamentario de BNG. Muchas gracias, señor Jorquera. Señora Díaz, cando vostede queira. Buenos días, presidente. Muchas gracias. Ben, voy a defender las 25 enmiendas que formuló Alternativa Galega de Izquierda a este texto. E vou obviar, ainda que sin manifestar, pois as eivas que ten a propia formulación dunha norma destas características, mesmo xa, como ten recoñecido o propio vocero do Partido Popular nesta materia, que o señor Puy, e mesmo como ten feito el mesmo na propia comparecencia no Parlamento da Cámara. Quero dicir, estamos a falar dunha lei ómnibus que está a mudar unha multiplicidade de normas, algunha de elas de moi recente aprobación nesta Cámara, o que evidencian pois, esa estrategia, digamos que eivada do Partido Popular, e mesmo o que evidencia non que esteamos diante dunha norma que seña ilegal, ninguén di eso, pero como dixo o propio vocero do Partido Popular, dunha deficiente técnica legislativa. Por tanto, aínda que seña o último debate parlamentario que teñamos respecto dos orzamentos, con toda probabilidade, si sería convinte que o Partido Popular deixe de entregar estas normas que, como saben, están obviando un debate que, de ser de outro xeito, dende logo requeriría de outras garantías democráticas que, neste caso, non a teñen. Dito o cal, sin incidir, non? Noutras eivas, como é xustamente a carencia de informes preceptivos que para a Alternativa Galega de Esquerda son relevantes e que casualmente o Partido Popular omite, non? Como é o caso do informe do CES e outros informes que non vou insistir, xa o explicitamos na defensa da enmenda de devolución, pois se teñen practicado. Ben, que pretendemos con estas 25 enmendas? Bueno, pois sobre todo manifestar unha distinta concepción no que atinxe elementos fundamentais de primeira magnitude na primeira parte de sesgo tributario. E por que digo isto? Bueno, pois porque estamos nas antípodas do Partido Popular. Eu creo que máis antípodas do que vivimos onte respecto á política dos comedores escolares ou dos libros de texto do Partido Popular, pois máis claro auga ou branco en botella leite, non? Por dicilo claro, vostedes o que queren é convertir a escola pública nun gueto en aras de defender o mandato constitucional que na ensinanza obrigatoria efectivamente teñamos os servizos complementarios igual que a educación absolutamente gratuita e xustamente con efectos compensatorios para despois, cando imos falar agora dos impostos directos, aí sí ser progresivos e non facer como fan vostedes, que é todo o contrario. Por tanto, que intentamos nas nosas primeiras emendas? Efectivamente, incorporar maior progresividade fiscal ao tramo autonómico do IRPF na liña contraria ao que vostedes fan. Ese agasallo que están facendo, volvo a decirlo, señor Puy, non vai ter aplicación neste ano, vai ser no ano 2017 e ademais no 2017 vai ser un novo goberno da Xunta de Galicia o que por causa desa rebaixa que vostedes fan nun imposto directo vai a ser un goberno de esquerdas o que teña que podar, é dicir, aplicar a tesoira, porque baixar os impostos directos señor Puy, leva consigo que teñamos que recortar sí ou sí. Da igual, a cousa é que este orzamento está en campaña electoral e da igual o que fagan. Igual que está en campaña electoral o orzamento do Estado, é dicir, tivo que ser a propia Comisión Europea que nos diga que o vindeiro goberno do Estado vai ter que recortar 10.000 millóns de euros. Xa non falamos da Seguridade Social nin dese burato que o Partido Popular deixa. Por tanto, a primeira das enmendas ten que ver xustamente con esa modificación das escalas autonómicas que para nós sí que ten que ser progresiva sin ese tipo de irresponsabilidades que comete o Partido Popular moito máis en tempos de crise, porque o certo é, e o vemos nos comedores escolares, é que vostedes si baixan un imposto directo, pero despois suben a medio de repagos e copagos nos comedores na prestación farmacéutica, pois todo este tipo de cuestións que son servicios básicos. Segunda enmenda que propoñemos, efectivamente, suprimir esas bonificacións, non digo abusivas, non digo irresponsables, que fan sobre o imposto de sucesións e do Azós. Non vou voltar a citar os técnicos de Facenda, o que din, porque din desta medida o Partido Popular, que de facto vostedes fan desaparecer este imposto. Bueno, pois nada, sigamos na mesma, que total
O parámetro, se me permite, presidente, é claro, para falar para o señor Puy, e é un modelo antagónico ao noso. Vostedes non creen nos sistemas, na aportación de impostos progresivos, non creen nesto, baixar os impostos automáticamente e recortar servizos, automáticamente e facer desaparecer servicios públicos. E é moi lexítimo, vostedes non queren que cos impostos dos ricos paguemos as escolas nin os comedores escolares da maioría social. Este é o parámetro, pero nos combatímolo. E por eso de aí que vostedes sigan empecinadamente, teimudamente, efectivamente, facendo desaparecer de facto tributos, como é o caso do imposto de sucesións e doazos. Por certo, señor Puy, xa na remuda que houve no bipartito, estábamos en contra daquela remuda, porque, como dixo o señor Jorquera, pola vía dos feitos, xa, digamos, que tiñamos unha bonificación excesiva dende unha óptica de esquerdas. Pero, insisto, non é a nosa voz simplemente, senón de técnicos, entre aspas, neutros, din que, de facto, fan desaparecer este imposto en tempos de crise. Ben, máis enmendas, pois, bueno, enmendas que teñen que ver con algo sustancial e que están, digamos, que postos en cuestión o que a grande estafa que ten propiciado o Partido Popular nos gobernos locais. Nos entendemos, e esta é unha das nosas enmendas, que os servicios de depuración de aguas residuais e demais teñen que ser declarados de interese xeral. Por razóns obvias, saben o que conleva declaración de interese xeral. Non vou falar da estafa da agua en Ferrol, dos 35 millóns de euros, das CEAS con FCC, con Florentino Pérez, nin mesmo do que da tropelía que teñen feito, que de ser levados aos tribunais, seguramente estarían sentados nos banquillos dos xulgados deste país. Ímolo deixar aí, pero en todo caso, nos sí que pedimos unha enmenda que declare este servicio de interese xeral. Tamén unha enmenda no artigo 23 que declare ou que consolide unha vez por todas que permita a creación da Policía Autonómica de xeito integral. Outra enmenda ao propio artigo 28 na reclamación que vostedes fan de outro titular a Historia Social que defenden vostedes, bueno, pois nos facemos unha enmenda, non temos inconvinte a esa historia social sempre cando seña pública e de xestión directa. Se é así, benvida seña. Se o modelo é o da sanidade que despois resultou fallida e que mesmo foi posta en cuestión polo Consello Consultivo deste país e demais, pois obviamente dicimos alto e claro que non. A ver se temos sorte, e non é como debate orzamentario no que non aceptan ninguna enmenda, e aquí polo menos mantenen as formas e aceptan unha transacción ou algo de algo. Digo, si é que é posible. Efectivamente, tamén no artigo 29 nos pedimos a referencia que se fai na supresión por outra das materias sensibles que teñen que ver cos menores e a discapacidade, porque suporía misturar rapaces e rapazas no tramo de idade, insistimos, nunha materia sensible. Consultamos os técnicos e nos din que o que propoñen unha barbaridade. Por tanto, bueno, pois a enmenda que aducimos aí. No artigo 33 tamén unha enmenda que ten que ver coa seguridade industrial e con seguro que infraestructuras bueno, non perigosas, letais, como di a Xunta de Galicia no seu plan de emerxencia, como é o caso da instalación gasística no interior da ría de Ferrol de Reganosa, na que pedimos efectivamente que se retire a autorización a esa planta de gas, e mesmo tamén o que ten que ver con as publicitacións do convenio daquela e aínda hoxe confidencial que asinou o finado Manuel Fraguer Ibarne, no que destapamos que efectivamente paga Juan Pueblo o que nos costa esa infraestructura deficitaria como é Reganosa no interior da ría de Ferrol. No artigo 37 incorporamos unha moratoria que pedimos que seña indefinida e tamén unha suspensión de todas as licencias no caso de instalacións de novas superficies comerciais. Xustamente, e aí damos por reproducido que o señor decía tamén o señor Jorquera, é dicir, que estamos sobredimensionados con grandes superficies comerciais e agora o que toca é discriminar o pequeno comercio. Poderíamos botar unha ollada a calquera das vilas deste país e a situación na que se atopan os autónomos, as persoas que viven do pequeno comercio, e a situación é alúgase, véndese. Bueno, pois creemos que chegou o tempo dunha moratoria e de suspensión de todas estas licencias. Unha discriminación positiva cara ás universidades tamén no caso de esa exixencia que vostedes incorporan
de, para poder adxudicar contratos de investigación ou que señan, pois estar suxeitos ás leis non de estabilidade financiera. Pois pedimos que se elimine este criterio e favorezamos xustamente a universidade. No caso do Consello Asesor de I+D+I, nos parece que tamén está ibado, ten moito sesgo, é dicir, pois que se incorporen cando menos os propios sindicatos a composición deste organismo. Nos parece, non sei, representar a sociedade e a todos os axentes da mesma, non? Tamén, como xa denunciei na propia comparecencia na defensa da devolución do texto no debate parlamentar, o artigo 41, que non é unha cousa menor do que estamos a falar, que é a transferencia do I+D+I, volvo a insistir, isto está relacionado con todos os anexos da Lei de Racionalización do gasto público e a privatización de todas as materias máis sensibles, que o banco de sangue, de tecidos, de órganos, todo, o oncolóxico, todo é privado no noso país, e efectivamente vostedes agora mesmo que están suxeitando a investigación ao dereito privado, e como xa leín literalmente no propio texto, no hemiciclo, efectivamente a posibilidade de adxudicar directamente eses contratos as fundacións e empresas privadas. No que atinxe ao artigo 42, para ir rematando, pedimos que o capital social, no caso de configurarse en consellos de administración, señor presidente, ten que ser como mínimo non do 10%, como vostedes piden, senón a garantía de que somos mayoritarios no público, 51%. Pedimos tamén, efectivamente, no caso dos traballadores e traballadoras públicas, que o silencio negativo, e que casualidade, na lei do solo, o silencio administrativo é positivo, é dicir, para as falcatruadas, positivo. Para reclamacións de cuestións de persoal para os traballadores e traballadoras públicas, silencio negativo, para que teñan que acudir aos tribunais a defender os seus dereitos. E, efectivamente, a emenda que ten que ver con a última das disposicións que, bueno, pois, se me permite, señor Puy, falcatruada tamén respecto da corporación da Radio Televisión. Señora Díaz, si pode ir rematando. Remato xa na que consolidan, efectivamente, o control político deste ente. Da igual o que fagan, porque van perder as eleccións. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas a vostedes, señora Díaz.